En baloncesto Río Natural Monbus non comeza ben o ano, perdeu onte na casa ante o penúltimo ante Estudiantes nun encontro no que pagou o seu discreto rendimento en defensa. A única raiola de sol dentro da borrasca que descargou no Sar foi unha tripla de Alberto Corbacho con tiro adicional incluído e unha recuperación de Pavel Pumprela que acabou con canasta do xogador checo tras asistencia de Corbacho. Isto sucedeu mediado primeiro cuarto. A partir de aquí, unha sucesión de frontes asociados de nome Kuric, Banic, Ivanov, Miso formaron unha ciclogénesis baloncestística que arrasou o endeble balado de protección dos santiagueses. Tenemos que mejorar defensivamente, eso es fundamental para nosotros. Es que si no es imposible ganar. 97 puntos encaixados na túa casa ante o penúltimo clasificado son para preocupar. O veterano Oriol Junyent volveu a ser o mellor con 17 puntos e 28 minutos sobre a cancha. Xunto a él, Duran Scott, un secundario que en 9 minutos anotou 12 puntos. O xamaicano deixou a canasta do encontro nun costa a costa espectacular. A borrasca continúa. Moncho Fernández non quere saber nada de altas e baixas presión. As cousas que se teñen que cambiar son fruto da reflexión e agora non é momento, no último no que estou pensando agora mesmo, non?